Gañemos Vilanova cuestiona a política de contratación do Concello da Vila. Para a formación, os procesos de selección de persoal están cheos de irregularidades. Especialmente criticamos a forma da contratación que Gonzalo Durán facía no Concello. Unhas contratacións que na maioría dos casos, por non decir na práctica totalidade, estaban viciadas porque as propias bases estaban alteradas para que entrara unha persona determinada. O último que chamou a atención da formación foi o aberto para cubrir unha praza de técnico de Administración Xeral. Só 10 persoas presentáronse para o posto, entre elas un antigo traballador do Concello. El conseguiu a segunda mellor puntuación e na seguinte fase do procedemento os candidatos 1 e 3 da lista non se presentaron. Que existían rumores de que esta plaza xa estaba dada. Decidimos acudir ao notario o 7 de febreiro do 2019 e rexistramos o nome que coincidía coa persoa que gañou o proceso. Nos rexistramos o nome da persoa que iba a gañar o concurso unha semana antes de saber a lista de candidatos que se iban a presentar. Deste xeito, ben claro que as bases do proceso foran elaboradas para conseguir a contratación desa persoa como traballadora do Concello. Ou que Durán resolva dende a alcaldía este proceso e o anule con boque outro, e se Durán siga adiante con este proceso, entón sí que temos que tomar medidas, e vamos a tomar medidas legais. Non é a nosa forma de resolver as cousas, porque o noso é resolvelo politicamente, pero entón estaríamos falando casi de presunta falsedade documental. Segundo Elena Cores, non é a primeira vez que se dá esta situación no Concello vilanovés.